Antes de nós, unha viaxe ao pasado. Os restos máis antigos de presenza humana en Galicia atopáronse na provincia de Pontevedra, no Baixo Miño. A industria lítica evidencia unha antigüedade de hai 300.000 anos do Paleolítico inferior. A ausencia de restos humanos dificulta a reconstrución do aspecto que terían, pero o tipo de industria lítica atopada relaciona esta estirpe coafricana, posiblemente con algunha das formas do Homo erectus chegada polo Estreito de Gibraltar. E hai evidencias da súa presencia por todo o litoral galego, desde Ribadeo ata Guarda, nunha época na que o nivel do mar era sensiblemente inferior. Tamén está constatada a presencia de neandertais na Cova de Eirós, entre a Castela, Lugo, durante o Paleolítico Medio, hai máis de 45.000 anos, que serán sustituídos no Paleolítico Superior polo Homo sapiens. Observando as liñas do tempo, comprobamos que os tempos históricos son moi recentes e curtos. Ata chegar a eles, pasaron millóns de anos de evolución desde os primeiros grupos homínidos ata os primeiros grupos humanos. Antes da humanidade. Os cortes estratigráficos apórtanos valiosa información para reconstruir o pasado da vida na Terra e da Terra antes de que houvese vida. Desde a formación da Terra pasaron 4.500 millóns de anos. Imaginemos a historia da Terra proxectada nun día de 24 horas. Aos 20 minutos de formarse aparecen as primeiras formas de vida. Aos 47 minutos as primeiras plantas terrestres. Aos 55 os dinosauros. Os homínidos 40 segundos antes de dar a hora. Cando empeza a hora aparecen os humanos. Antes da Terra, o Big Bang. Toda a materia, o tempo e o espazo estaban condensados nun punto de altísima densidade. Tras unha tremenda explosión, a materia, o tempo e o espazo inician unha expansión como un globo que se hincha. Os efectos aínda continúan, polo que se di que o universo está en expansión. O sistema solar empezou a formarse hai uns 4.700 millóns de anos, a partir dunha nube de gas e pó que orixina o Sol e un disco circunestelar con partículas máis pequenas que se van unindo ata crear planetas. Os materiais máis pesados son atraídos pola gravidade cara ao Sol, dando lugar aos planetas rochosos. Os máis lixeiros quedarían máis afastados, como é o caso dos planetas gasosos. Os planetas vanse formando ata adquirir a súa forma actual tras violentas colisións de milleiros de protoplanetas e billóns de corpos espaciais máis pequenos. Foi un proceso que debeu durar entre 50 e 100 millóns de anos. E así foi a formación da Terra, iniciada hai uns 4.500 millóns de anos, ao mesmo tempo que o Sol, ata adquirir o tamaño do planeta actual. Hai 4.500 millóns de anos, un corpo do tamaño de Marte colisiona coa Terra, arrincándolle grandes anacos que son lanzados ao espazo. O impacto foi cataclísmico, fundindo ambas as dúas masas planetarias e provocando que unha porción de Terra saíra despedida en forma de rochas fundidas e cinzas que volveron caer na Terra en sucesivos rebotes. Pero unha parte desta materia sai coa velocidade suficiente como para quedar no espazo ata formar a Lúa. A Lúa foi crucial na historia da Terra, pois estabiliza o eixe de rotación. Tras o impacto, a rotación era de 6 horas. As primeiras mareas, en principio de magma, eran xigantes, pois a Lúa estaba 15 veces máis cerca. A Terra hai máis de 4.000 millóns de anos. As capas exteriores empezaban a solidificarse, pero a calor procedente do interior fundías de novo. Hai 4.350 millóns de anos empeza a formarse a codia terrestre, chea de cráteres por impacto de meteoritos e de actividade volcánica. A lava que saía ao exterior engrosaba a codia. Durante ese proceso, a Terra segue recibindo o impacto continuo de meteoritos, aportando minerais e diferentes componentes químicos, incluídos os componentes básicos que permitirán a aparición da vida. Foron tamén os portadores do 60% da auga da Terra. De forma progresiva, o planeta vai se resfriando e as terras emerxidas van cubrindo extensións cada vez máis grandes. As erupcións provocaron a saída de vapores e gases que formaron a atmosfera primitiva, que durante 500 millóns de anos irá evolucionando. Esa atmosfera orixinal da Terra debeu ser rica en gas metano, formando unha brétema alaranxada parecida ao smog. Esta primitiva capa protectora, repleta de vapor de auga que empeza a condensarse, permite a aparición de auga líquida e as primeiras choivas.
Estas deberon caer durante 1000 anos, enchendo cráteres na Terra nas que se almacena auga formando mares pouco profundos. As torrenciais precipitacións van arrefriando as rochas e erosionándoas, creando zonas cada vez máis profundas onde se acumula auga ata formar océanos que nun principio debían estar moi quentes. Estábanse creando as condicións propicias para a aparición da vida. Orixinouse nun medio acuático en augas pouco profundas en forma de bacterias e algas hai 3500 millóns de anos. Foi produto dunha combinación de moléculas. Empeza o reloxo da vida. As primitivas formas de vida vanse facendo máis complexas e aparecen os estromatolitos, capaces de facer a fotosíntese e expulsar oxígeno. Lentamente a liberación de oxígeno vaise acumulando na atmosfera durante 1500 millóns de anos, permitirá a aparición da vida terrestre. Mentres o reloxo da vida se activaba, íanse formando continentes moi distintos á actualidade. Os lentos cambios van transformando a Terra e a vida. Nos tempos precámbricos aparece a vida en medio acuático. Na era paleozoica ou primaria, a vida conquista o medio terrestre. A era mesozoica ou secundaria é a era dos dinosauros. Na era terciaria aparecen os homínidos e na cuaternaria, no Pleistoceno, aparece o ser humano actual. Hai máis de 600 millóns de anos, a finais da era precámbrica, aparecen os primeiros seres pluricelulares. É o caso da fauna de Ediacara, os organismos multicelulares complexos máis antigos coñecidos. A comezos do Paleozoico, hai máis de 500 millóns de anos, no período cámbrico, hai unha explosión de vida cada vez máis complexa e diversificada, primeiro no medio acuático e despois no terrestre. E cando aparecen os parentes dos crustáceos e as estrelas de mar, esponxas, moluscos, vermes, cordados e algas, foron moi abundantes artrópodos como os trilobites. Un dos depredadores do cámbrico era o xigantesco Anomalocaris, con forma de camarón que atrapaba a súa presa coa súa temible dentadura de ganchos. Tamén na era primaria, hai máis de 400 millóns de anos, entre o Silúrico e o Devónico, aparecen os primeiros vertebrados, os peixes. Xa a finais do Devónico, hai máis de 300 millóns de anos, aparece o tetrápodo máis antigo, intermedio entre os peixes e os anfibios. Combinaba branquias e pulmóns, superaba o 1,5 metro e tiña 8 dedos nas extremidades. A aparición de peixes con pulmóns e aletas lobuladas permitirá a conquista do medio terrestre, e os primeiros en facelo foron tetrápodos que vivían en marismas, capaces de saír da auga e camiñar. Hai 300 millóns de anos, durante o Carbonífero, o medio terrestre comeza a estar cheo de vida. Aparecen inmensos bosques de fieitos e os primeiros insectos, como Meganeura, unha libélula xigante de 75 centímetros de envergadura, ou o Artropleura, un cempés de ata 2 metros de longitude. No Carbonífero aparecen os réptiles, que no período seguinte dominarán a Terra, a época dos réptiles gigantes. Hai uns 252 millóns de anos, ao final do Pérmico, algo misterioso acabou con case o 90% das especies na maior extinción masiva que se produciu. Quentouse o planeta e o interior de Pansea fíxose moi árido. As causas de extinción son complexas: vulcanismo extremo, liberación de metano, impacto de algún asteroide, diminución dos niveis de oxígeno. A gran extinción supuxo a desaparición do 95% das especies mariñas. O Lystrosaurus sobreviviu á extinción e durante varios millóns de anos, a principios da era secundaria no Triásico, dominarán a Terra. Tras a gran extinción do Pérmico, a vida recupérase, e ao longo da era mesozoica desenvólvense amplamente os vertebrados, sobre todo os réptiles, como o Pliosaurio, réptil marino xigante do Xurásico. Podían chegar a pesar 12 toneladas e ter máis de 2,5 metros de mandíbula. Como tamén curiosas criaturas como o pterosauro, un réptil voador, nin dinosauro, nin ave, e algúns con dentes afiados. Foi o primeiro vertebrado en conquistar o aire. Algúns pterosauros tiñan o tamaño dun avión de combate, cunha envergadura superior aos 10 metros. O increíble é que este xigante puidese voar. Pero, sobre todo, a era secundaria coñecémola como a era dos dinosauros, os novos amos do planeta, especialmente no período xurásico. Os dinosauros formaban un grupo moi variado e cando se extingan sobrevive unha das súas liñaxes, as aves.
E un exemplo importante no estudo da orixe das aves é o Archaeopteryx, un xénero extinto de aves primitivas, con caracteres intermedios entre os dinosauros emplumados e as aves modernas. E os primeiros mamíferos apareceron xunto cos dinosauros, pero o dominio deste sobre a Terra fixo que apenas evolucionasen. Apenas saían das guaridas, eran basicamente nocturnos. Cando se extingan os dinosauros, multiplicarán o seu tamaño por 1000. Por entón producíase a fragmentación de Pansea e predominaba un clima cálido e húmedo. Dominaban os bosques de piñeiros e abetos, é dicir, gimnospermas ou sen flores, pois as plantas con flores aparecerán no Cretácico, na fase final da era secundaria. Un cataclismo ia provocar a extinción dos dinosauros. Hai 65 millóns de anos impacta na Terra un enorme meteorito de 14 kilómetros de diámetro que provocou extincións masivas. Foi a finais da era secundaria. O lugar do impacto foi a península do Yucatán, no actual México. Orixinouse un supertsunami de 1600 metros de altura, provocando un caos nos océanos que percorre o planeta. A velocidade do tsunami debeu ser de 143 km por hora. Tras o impacto, comezou unha choiva de rocha fundida en gran parte do planeta. Os incendios expandíronse e o ceo cubriuse dunha nube de pó que escurece e arrefría o planeta. O escurecemento do planeta fixo baixar as temperaturas. Durante meses ou anos non se vía o sol. Os alimentos empezaron a escasear. A auga estaba chea de ácido sulfúrico. Adaptarse ou morrer. O cataclismo provocou extincións masivas. A vida na Terra parecía perigar. Desaparece a metade das especies. A escuridade e o frío fixeron desaparecer moitas plantas. Primeiro se extinguen os dinosauros herbívoros e despois os carnívoros. O cataclismo sobreviven as especies que podían agacharse, invernar e comer de todo. Tras 5000 anos de esterilidade, a Terra recupérase. Entramos na era terciaria, a era do dominio das aves e dos mamíferos. Aparecen aves enormes e corredoras e algunhas, como Gastornis, carnívoras, se ven sobre isto e controversias. Ou as aves do terror que podían superar os 2 metros de altura. Sobre ela tamén hai controversias sobre se eran ou non cazadoras. A desaparición dos dinosauros ia ser a gran oportunidade dos mamíferos, que empezan a aumentar o tamaño e a dominar a Terra. O Brontotherium foi un dos primeiros mamíferos verdadeiramente xigantes do Cenozoico. Era un herbívoro de 2 ou 3 toneladas de peso e 2 metros e medio de altura. É o caso tamén do Daeodon ou porco do inferno, que chegaba a medir ata 2 metros de altura e pesaba uns 1000 kilos. O dente de hiena ou Hyaenodon foi un xénero no que algunhas especies foron os mamíferos carnívoros máis grandes. Algúns chegaron a ter o tamaño dun rinoceronte. E o carnívoro máis grande de todos os tempos foi o Andriusarchus. Viviu no que hoxe é Mongolia durante o Eoceno. Estímase unha altura dos ombreiros de 1,89 metros e unha longitude de 3,82. Pero de todos os mamíferos terrestres, o máis grande de todos os tempos foi o Paraceraterio, que era vegetariano e viviu no Oligoceno. Acadaba 7 metros de altura, 8 metros de longitude e entre 15 e 20 toneladas de peso. Ao longo da era cenozoica os continentes vanse trasladando ata a súa posición actual. Tamén foi a época da oroxenia alpina que fixo nacer as máis altas cordilleiras como o Himalaya. De forma lenta pero continua, o clima vaise refriando ata chegar á idade de xeo do Pleistoceno. A vida vai evolucionando cara a xéneros e especies cada vez máis recoñecibles e semellantes aos actuais. Aínda que parece que os primates máis antigos se deben remontar a finais da era secundaria, é na terciaria cando empezan ser abundantes. Adaptáronse á vida nas árbores das selvas tropicais. Da orde dos primates xurdirán os primeiros homínidos que permitirán a futura aparición do ser humano. E será no Mioceno cando aparezan os primeiros homínidos. O Procónsul africanus considérase un posible antepasado destes. Viviu hai 18 millóns de anos. No Plioceno aparece o Australopithecus. Habitou África desde hai 3,9 millóns de anos ata hai 2 millóns. Xogou un papel esencial na evolución humana, pois daría orixe ao xénero Homo en África hai uns 2 millóns de anos. Foron os primeiros homínidos totalmente bípedos. Vivían nas zonas tropicais de África, alimentándose sobre todo de froitas e follas. Medían entre 1,20 e 1,40 metros de altura.
As pegadas de Laetoli de Tanzania de 3,5 millóns de anos sobre cinza volcánica confirman o bipedismo do Australopithecus. Os pés non teñen o dedo gordo móvil como os simios e si o arco típico dos humanos. Lucy é o nome que se lle puxo aos primeiros restos fósiles atopados de Australopithecus. Foron descubertos en Etiopía en 1974. Parece que morreu con 20 anos ao caer dunha árbore. Crese que o bipedismo se desenvolveu a partir dunha diminución da masa forestal, aportou vantaxes como un maior control visual do territorio, menor esforzo nos desplazamentos, ter as mans libres, menos superficie corporal exposta a altas temperaturas, pero tamén trouxo desvantaxes nas femias, pois para soster o corpo e manter o equilibrio, a columna pasou a sosterse sobre a pelve. Esta pechouse, estreitando o canal do parto. Tamén supuxo un cambio na dieta, aumenta o consumo de carne e o aporte de proteínas favorece un aumento da masa encefálica. Hai máis de 2,5 millóns de anos iníciase a era cuaternaria, a que tamén se chama antropozoica, pois durante o Pleistoceno fai a súa aparición ao ser humano. O Pleistoceno foi tamén unha época de glaciacións que afectaron sobre todo o hemisferio norte. A fauna adáptase a temperaturas extremas, favorecendo o desenvolvemento de grandes mamíferos que acumulaban moita graxa para poder resistir ás novas condicións. Os animais típicos desta era foron o mamut, o reno, o oso polar, o rinoceronte lanudo, felinos de grandes colmillos. Un importante avance no proceso de hominización foi a aparición do Homo habilis, que viviu en África hai máis de 2 millóns de anos ata hai máis de 1,5 millóns. Empregaban ferramentas de pedra e as elaboraban. O Homo erectus viviu entre hai 2 millóns de anos e máis de 100.000 anos antes do presente. Era moi robusto e tiña unha talla elevada de ata 1,80 metros de altura. Foi tamén o primeiro en empregar o lume. E aprendeu a aproveitalo de incendios naturais e a preservalo, pero non a producilo. A aprendizaxe do control do lume debeu ser lento e ao principio deberon provocar incendios e ser vítimas deles. O lume permitira quentalos, ter luz nocturna, defenderse dos animais e cociñar. E finalmente aparece Homo sapiens. Supuxo a aparición dos neandertais e do ser humano moderno, ambos cunha orixe común. Os neandertais habitaron Eurasia aproximadamente desde hai 300.000 anos ata a súa desaparición hai uns 40.000. Sábese xa que o ser humano actual que habitaba esta zona do planeta herdou ata un 2 ou 3% do material xenético dos neandertais, pois houbo cruces entre ambos. Conviviron durante miles de anos compartindo algo máis que o hábitat que os rodeaba. Neandertais e sapiens víronse sometidos á proba de buscar recursos nun entorno duro, da era glaciar do Pleistoceno. Os primeiros parecían estar máis adaptados ao frío, pero os sapiens mostraron unha maior capacidade de creatividade e adaptación. Aínda que neandertais e sapiens tiñan moitos parecidos, había diferencias visibles. O cráneo era máis grande, os arcos supraorbitais prominentes, a fronte baixa e inclinada e unha barbela máis pequena. Tiñan unha gran estrutura ósea, cunha caixa torácica bastante ancha, polo que debeu ter unha gran masa muscular para poder articular o corpo. Eran algo baixos, chegando a medir como moito 1,65 centímetros, o que unido á robustez dáballes un aspecto pouco esvelto. Para sobrevivir, as nenas e os nenos medraban e maduraban máis rápido que os modernos. Isto puido ser unha desvantaxe, pois os sapiens podían adquirir máis capacidade de aprendizaxe e cognición complexa. Tiñan unha forma de vida moi semellante a dos sapiens e con estrategias parecidas para conseguir recursos. As duras condicións de vida facía que a esperanza de vida fora moi baixa, de 40 anos para os homes e de 30 para as mulleres. Organizábanse en grupos de 8 a 30 persoas e intercambiaban as mulleres, o que favorecía a diversidade xenética. Cuidaban dos seus cando o precisaban, o que desbota a idea de que eran seres rudos, e vivían con dor a perda dun ser querido que era despedido de forma solemne con diferentes rituais. Proba desa empatía humana de brindar amparo a que non precisaba, témolo en Shanidar, en Irak, onde se atoparon restos dun home de entre 40 e 50 anos, para a época un ancián equivalente a 80 anos hoxe. Tiña feridas graves nos brazos, deformacións nas pernas, unha probable parálise no lado esquerdo e un golpe na cabeza que o deixou cego na adolescencia. Os coidados recibidos permitiron alongarlle a vida uns 30 anos.
Pero tamén había banquetes caníbales, aínda que pouco frecuentes e constatados sobre todo a finais da era glaciar, cando empezaron a ter problemas para subsistir e para adaptarse a unha alteración drástica do entorno ao que estaban acostumados. Hai aproximadamente uns 40.000 anos extínguense os neandertais. Despois de máis de 13.000 xeracións foron desaparecendo de forma progresiva de toda Europa nun proceso de 5.000 anos. Durante ese proceso, o Homo sapiens expándese. Os restos máis recentes de neandertais foron atopados en Gibraltar, no conxunto das covas de Dorham, onde viviron milleiros de anos. Todo parece indicar que o sur de España se converteu no último refuxio neandertal e incluso algúns estudos dos restos aquí atopados retrasarían a data da súa extinción ata hai uns 28.000 anos. As causas da súa extinción aínda son obxecto de debate. Unha teoría apunta a unha colosal catástrofe volcánica na zona do actual Vesubio que provoca unha diminución de recursos e desprazaría os neandertais á Península Ibérica. Outra hipótese é que foron vítimas de enfermidades traídas polo Homo sapiens para as que os neandertais eran máis vulnerables. A endogamia é outra posible causa, pois provoca alteracións xenéticas que os debilitan. Tamén se apunta a unha posible caída da fecundidade. Outra posible causa é a menor adaptabilidade dos neandertais aos cambios climáticos que implicaban unha alteración no seu modelo de vida e nos recursos, especialmente na última etapa da idade de xeo, cando se estende a estepa e se impoñen novos modelos de caza. Tamén se apunta a un posible xenocidio dos sapiens contra o neandertal na loita polos recursos. O Homo sapiens, ademais, dominaba armas máis eficaces, tanto para cazar como para matar. E así foi como desde as orixes africanas, finalmente Homo sapiens coloniza o mundo cun pequeno aporte de herdanza xenética neandertal. Resumindo visto, formación da Terra, formación da Lúa, explosión de vida, dinosauros e homínidos. Resumindo a hominización, resumindo a vida, resumindo a Terra, e todo froito do azar e da necesidade.